Ola a todos e a todas. Hoxe vou tratar un tema que penso que é bastante importante no ámbito español, a desigualdade de xénero. Pero, pensando ben, este título gústame máis. A igualdade de xénero, unha tarefa inacabada. Como ben sabedes, España, a pesares de que ten moitas leis, hai unha que destaca por ser a principal, a Constitución. Escribiuse no ano 1978 e no seu artigo 14 proclama a igualdade ante a lei, establecendo a prohibición de calquera discriminación por razón de sexo. Mais de 4 décadas despois, a muller permanece claramente discriminada ao home en moitos campos. Isto delimita as oportunidades e os roles asignados a mulleres prolongando as desigualdades nos diferentes ámbitos da vida, como pode ser no traballo. Na Constitución recóllese que a forma de goberno de España é unha monarquía parlamentaria na que actualmente reina un rei, que ten 2 fillas. Cal é o problema disto? Pois ben, a Carta Magna Española todavía discrimina a muller na liña sucesoria, polo que a súa filla, de momento, non podería gobernar. Negativo, no. E isto non é nada fácil de cambiar. Pasando a casos máis xerais, a enquisa da poboación activa do Instituto Nacional de Estadística reflicte que no último ano 264.700 mulleres españolas perderon o seu traballo, fronte aos 90.300 homes. E, ademais, nas tarefas domésticas, segundo a enquisa de condicións de vida do INE, as mulleres en España adican máis tempo ás tarefas domésticas non remuneradas que os homes. En promedio, as mulleres adican 2 horas e media máis ao día que os homes a estas tarefas. Pasemos ao seguinte ámbito. A pesares de que se implementaron políticas para promover a igualdade de oportunidades no traballo, aínda persisten as desigualdades no que se refire ao acceso aos postos directivos, e que, segundo o xornal 5 días, as mulleres teñen un 65% menos de posibilidades de ascender no seu traballo que os homes en España. Pasemos a falar agora da desigualdade salarial. Aínda que as mulleres en España superan os homes en canto a pensionistas, segundo os datos da Axencia Tributaria, a brecha salarial de xénero en España é dun 9,4%. Sen embargo, obsérvase que esta comeza a aumentar significativamente a partir dos 35 anos de idade. ¿Pero qué ha pasado? Continuemos. A violencia contra as mulleres segue a ser un problema en España. A pesar dos esforzos para combater este tipo de violencia, aínda existen casos de malos tratos e feminicidios que evidencian a falta de igualdade de xénero na sociedade. No 2023 en España, hubo un total de 101 mulleres asesinadas por un home. A pesares de que se avanzou na representación e na participación política das mulleres en España, todavía existe unha brecha importante en canto a participación e liderazgo político feminino. É que en España aínda existe unha infrarrepresentación das mulleres nos postos de dirección. Segundo o informe Mulleres en Cifras do Instituto para a Muller e Igualdade de Oportunidades, en 2021 as mulleres ocupaban só un 41,6% dos escanos no Congreso dos Diputados. Estes son só algúns dos motivos polos que a igualdade de xénero non se alcanza plenamente en España. É importante destacar que aplicáronse leis e políticas para abordar estas desigualdades, pero aínda queda traballo por facer para lograr unha igualdade efectiva en todos os ámbitos da sociedade.